Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy hablamos de Narón. Vamos a analizar la actualidad de este municipio vecino y para ello nos acompaña la portavoz del Bloque Nacionalista Galego de Narón, Olaya Ledo. Tenemos el placer de presentarla esta noche. Muy buenas noches y gracias por venir. Muchas gracias. La pasada semana anunciaba que no iba a presentarse como cabeza de lista el cartel de las próximas elecciones de cara a 2027. Una decisión difícil? É unha decisión personal e moi reflexionada desde hai bastante tempo e posta en coñecemento co Consello Local neste caso e tamén coa Dirección Nacional e comarcal porque son membro da Executiva Nacional e entonces teño certas responsabilidades. E desa decisión persoal que implicaba que a medio prazo igual non puidese continuar, decidimos que o mellor momento era facelo cando mellor estamos. Temos inquéritos internos que nos din que aínda non tocamos teito, pero que ademais viñamos dunhas municipais onde sacáramos os mellores resultados da nosa historia. E ademais diso, vémolo na incidencia no tecido social, en referencialidade. Entonces, que mellor que poder deixar as cousas cando están ben, non cando están mal. Cando tes unha empresa, cando faz cambios e cando vas a máis. Pois nós temos un proxecto moi consolidado, o único que agora temos unha segunda etapa que apuntalar con outras caras, pero que traballando e co mesmo proxecto de sempre. E eu vou seguir traballando, como a sempre ou máis. Para quedar claro, continúa como portavoz municipal. Efectivamente, a xente, a cidadanía de Narón votounos e elexiu un grupo municipal e consideramos que ese grupo municipal continuará. Que a futuro non sigo portavoz municipal porque así decida a militancia ou que sexa, pois non hai ningún problema, pero de momento o que queremos é continuar como sabemos que o proxecto continúa e que as persoas que están aí, este é un non de cabeza, teñen que seguir tamén. Para que la gente lo tenga claro, te vas de primera fila, pero estás en la segunda. No te vas. Importante. Efectivamente. Vou seguir traballando, levo militando no nacionalismo dende os 17 anos e no tecido social e seguirei apoiando e estando coa persoa que encabece a candidatura moi orgullosa e con moitísima máis ilusión se cabe de cando eu me presentei, porque as persoas imos e vimos, pero os proxectos permanecen. E este é un proxecto moi necesario para Narón, somos a única alternativa hoxe de goberno e queremos seguir avanzando. Sabemos que as cousas levan o seu tempo, pero queremos seguir traballando para seguir conseguindo cousas para que a Narón lle vaya cada vez mellor. En cuanto a esa asamblea que celebraban para dar a conocer a la militancia esta decisión, ¿qué es lo que les transmitieron? ¿Qué te transmitieron? Pois moita confianza, moito agradecemento e pola miña banda tamén. É verdade que hai persoas que lle escolleu un pouco a pé cambiado porque pensaban, bueno, cando tes todo feito, pois dices, oye, pois seguimos, non? É incluso cómodo, pero a verdade é que moitos azos, moito compañeirismo e eu sempre o dixen que eu estou moi agradecida de que confiaran en min como persoa, que sigan confiando e por todo o traballo que levamos feito, polos sonrisos, polo compañeirismo e iso implica que temos unha asamblea en Narón disposta a traballar. Eu sempre o digo, calquera persoa que está na nosa candidatura podería encabezalo porque temos un proxecto moi traballado, un programa electoral que fixemos entre todos e todas e así debe de seguir. O único que a partir do 2027 eu seguirei traballando igual pero dende outro lugar. Con respecto a los siguientes pasos a dar, una vez anunciado que no te presentas como cabeza de lista para las próximas elecciones, ¿cuáles son los siguientes pasos que hay que dar? O BNG é unha organización democrática, asamblearia, nos o que acordamos aí é que agora abrimos un proceso donde calquer militante do BNG de Narón pode presentarse a candidato ou candidata e tamén poden sair propostas mesmo do Consello Local. Algo que sí que se dixo nesa asamblea que o normal era ter unha liña continuista. Hai un grupo municipal onde Geno Carballeira xa é el quen defende os orzamentos desde hai moitos anos, ou temos a Bea Mosquera que é unha referente no tecido social en Narón, non só con Vai Rañalameu, sino co seu propio traballo como representante das traballadoras na empresa
na que ela está e que xa foi un avance, pero está aí Manu Doval, que vai ser un excelente concelleiro, ou outras persoas que foron na candidatura que farán un traballo excelente. Entonces, entendemos, e eu tamén o entendo a nivel persoal, que esa continuidade existirá, non sei quen vai encabezar, eso decidirá a militancia, e que calquera persoa tamén pode presentarse. Entonces, niso de 2 ou 3 meses saberedes quen vai ser a cabeza de cartel en Narón. ¿Cree que podrá volver a ser una mujer? Hemos visto que la verdad es en el bloque nacionalista galego donde más mujeres vemos liderando, desde Ana Pontón, ahora en Fene, Sandra Permuy, Sí. y el BNG continuará por... Sandra Permiu, que vai sacar maioría absoluta, anotada aí para as vindeiras eleccións. Non sei se vai ser unha muller ou un home, é verdade que nós somos unha organización feminista, o que teño claro que a persoa que encabece vai ser feminista, non cabe outra posibilidade. Creemos que as mulleres temos que estar en postos de relevancia en política como en tantos outros sitios, porque nos costa moito, tamén parece que é doado, pero ás veces atacanche máis, e iso é así, perdoade quen se poida ofender por ser muller ou porque parece que... E temos que demostrar doblemente, non o noso traballo. Nos niso somos conscientes, pero iso, sexa quen sexa, vai ser feminista, iso está claro. Vamos a hablar ahora de los plenos celebrados en la jornada de ayer. Sí. Ayer se celebraba un pleno ordinario como final de mes, en el que, entre otras propuestas, el Bloque Nacionalista, junto con TEGA, solicitaba más inversiones a la Xunta de cara a esa presentación de los presupuestos que hacía el Gobierno gallego que presentaba de cara a 2026. Sí, un pouco de vu, porque son propostas que estamos presentando ano tras ano, hoxe mesmo non que ven Rueda a inaugurar a residencia en Ferrol, nos levamos moitos anos pedindo unha Narón, non porque sexa un capricho, sino porque temos a máis de 6.500 persoas maiores de 65 anos que non teñen dereito a unha vellez digna en Narón porque nos faltan moitísimos servizos. E a non sei que se nos di que hai unha en Ferrol, oye, sí, pero que Narón ten 40.000 habitantes, temos dereito a ter unha residencia de maiores pública. Aparte desas propostas, nós xa fixemos as nosas emendas, os orzamentos da Xunta que presentarán os dous deputados da comarca, tanto Monfernández como Xosé Manuel Golpe, e aparte desas aparecen pois un novo colexio para o CEI Ponte de Xuvia e outro tipo de arranxos, pero bueno, é verdade que as presentamos onte no pleno, porque canto máis incidencia creemos que é importante, porque se teñen que escoitar as necesidades da toda a poboación deste país. A noso que non nos parece normal, que iba tamén onte, é o arranxo da estrada de Cedeira, que comunica os institutos, que é unha zona de moito tránsito, onde vive moita xente que haxa atropelos, que a xente teña que ir directamente por unha estrada onde a xente vai a mínimo de 80, e que cando preguntamos no Parlamento Galego, a resposta que se nos deu que xa o falarán, si cabe, co Goberno de Narón, pero que aínda non saben o que van facer. O seja, sabes que está mal, pero non pensas solucionalo. É que a palabra Narón non aparece nos orzamentos, non aparece. Eso, para nós, é cando menos grave. Por otro lado, hablaba del plan de vivienda, presentaban una moción en este pleno. Xa presentamos hai un ano, salir aprobada por unanimidade, e a verdade é que os acordos non se cumpliron. Entón temos que seguir incidindo, estamos facendo unha campaña a pé de rúa, hai problemas que se deron en Narón como cando foi a das vivendas de Saref, en Piñeiros, donde había moitos desafiuzamentos que de alguna maneira se logrou parar, pero que tuvemos que enfrontarnos a un xigante que era a Saref. Ahora hai moitas persoas que a nivel individual estánse vendo afectadas polo mesmo problema e que están acudindo a BNG para saber o que hai que solucionar. Nós o que lle pedimos ao Concello é algo tan sinxelo como as vivendas da Saref que teñan man o Estado, que llas pidan en cesión e que haxe alugueiro. Centrámonos neste caso no alugueiro porque sabemos que os precios están elevadísimos, en Narón superan os 7 euros metro cuadrado, e iso implica que a maioría das persoas traballadoras de Narón teñen que poñer a mitade da súa nómina ou máis para poder pagar unha vivenda en alugueiro, pero tamén para a emancipación xuvenil. Hai que ter un plan de vivenda xuvenil, temos moitísimas vivendas baleiras que hai que rehabilitar, a nos non nos valen esas propostas de vamos a reanxar baixos comerciais que non teñen habitabilidade para vivendas sociais. Nos non queremos cidadáns de primeira e de segunda. O dereito a vivenda é un dereito que recolle incluso a Constitución. Fagamos que ese dereito exista. É verdade que hai
a Xunta de Galiza ten moito que facer, pero tamén dentro dos concellos podemos traballar e facer para que isto sexa posible. E nós iso imos seguilo traballando, machacando, pedindo axudas para que todos e todas podamos acceder a unha vivenda digna en Narón. E non nos poden acusar de turistificación, ou seja, estos prezos son especulativos puro e duro. ¿Cómo recibió la noticia de ese convenio entre Narón y la Xunta para crear 91 viviendas de promoción pública? Eso moi ben, porque era unha proposta nosa e eso é a única inversión creemos que vai a vir nos orzamentos da Xunta de Galiza, polo que pudemos comprobar. Son necesarias esas vivendas, pero tamén é necesario promover alugueiros asequibles. Estamos vendo o que está pasando non só en Narón, que a día de hoxe o alugueiro é máis caro que a cidade de Ferrol, estamos vendo en todo o país. O que non podemos pretender é que a vivenda sexa un ben especulativo, porque todos e todas temos dereito a vivir baixo un teito e en condicións dignas e non deixarnos o salario e a vida niso. Ou suben os salarios ou ten que baixar a vivenda. Unha de dúas, pero aquí hai cousas que non se sosteñen e iso notamos as familias, as persoas que se queren independizar e lles ofrecen cousas que agora parece que en inglés é máis que se leva millor, como dixo Rueda, hai que practicar o co-living, o de compartir piso, fixémolos todos os estudantes, fixemos as persoas que tal, o que se chama é convivir, porque non podes pagarte un piso en solitario e ter que convivir con xente que podes coñecer ou non con 6 ou 7 persoas. Iso non é digno. Otra cuestión también importante, el servicio de ayuda en el hogar, otro tema que se trató. Sí, aquí houbo, bueno, quero darlle as grazas ás traballadoras e ao comité de empresa do Servizo de Axuda ao Fogar porque leva unha loita de moitos meses, estiveron en folga como estuveron todas as súas compañeiras, digo compañeiras porque ademais é un traballo casi 100% feminizado a nivel galego para reclamarlle a Xunta de Galiza porque ten o servizo completamente desatendido e está afogando os concellos, é algo que se pide de Antafegam, incluso concellos do Partido Popular como Arteixo que xa lle pediron directamente que sexa a Xunta quen aborde porque os concellos están desbordados pero iso non implica que teña que haber deixades de funcións. Nos pedimos que o servizo sexa 100% de xestión pública porque iso non é máis caro, porque cando lle das unha empresa, esa empresa ten un beneficio industrial e ademais en reunións a nós se nos dixo, sí, nos buscamos canto máis beneficio mellor en reunións do Concello. Nos eso non o podemos permitir mentras tes a traballadoras en condicións indignas que ademais fai empeorar o servicio para as persoas usuarias. Temos un problema porque os coidados son necesarios, vainos a vida nelo e elas conseguiron unhas melloras a través de reunións de cara a licitación, como pode ser que algo que nos reclamábamos tamén, que a kilometraxe se lle paga 0,26 euros, que estean contratadas a xornada completa e non se lles poña a xornada media e logo complementarias, que o día de mañá si se van ao paro para as pensións non lles valen esas xornadas, ou seja, que estean contratadas polas horas que traballan e tamén todo este tipo de cousas. Ben, pois despois de traballar todo isto se volveu a presentar un estudio de custes que mellora as condicións, poñamos que a nivel galego se está pedindo que se pague a hora a 19 euros e aquí vai a ir a 24,73 euros, ou seja, é positivo e é un punto de inflexión para mellorar. O comité de empresa se nos dixo que está presidido e é mayoritario da CIGA, pero tamén hai xente de comisións que dixeron que sí, que era o momento de votar a favor dese estudio de custes e o Bloque Nacionalista Galego fixo con esa responsabilidade para que se faga unha licitación axeitada. Que se da licitación ao final non é todo o que se dixo e se acordou, nos faremos as nosas alegacións e intentaremos encuadrar ese expediente. Con respecto a la ordenanza de fiestas que tamén presentaban. Conseguido, xa lles dixen, non vos enfadedes e mañán veces un conseguido, pero bueno, isto era unha necesidade, en Narón hai moito tipo de festas, é verdade que as comisións ás veces se ven afogadas en moitísimo papeleo, dinseño unha cousa, logo outra, e ao final están facendo un punto de encontro e un traballo moi importante en Narón, non só as festas que coñecemos como parroquiais ou de barrio, sino todo tipo de actos ou espectáculos, e nos carecíamos desa ordenanza e creíamos que era o momento de facela. Presentamos unha moción nese sentido e agora no plan deste ano xa aparece recolleu Secretaría, ademais así, a proposta do BNG, vamos a elaborar este ano dentro do plan normativo unha ordenanza de festas, así que nada, contentas de poder incidir unha vez máis, porque o que temos claro en Narón que entre uns, outros, que se acusan de unha cousa ou outra, non o que queremos é que a Narón lle vaya ben, o resto danos igual.
Y estos fueron algunos de los temas tratados en la sesión ordinaria de final de mes, pero posteriormente se celebraba una extraordinaria, un tema importante, pero no se podía haber metido, como bien han demandado desde el Bloque Nacionalista Galego, y han dicho que esa remuneración que van a conseguir de ese pleno extraordinario se Vamos a donar a entidades sociais da comarca, sí. A proba é que fixemos un ordinario e en canto acabamos o ordinario empezamos o extraordinario. Esa proposta, porque ademais, cando ti fas un extraordinario só hai un punto, non hai rogos, non hai preguntas. Pero se podría haber incluído, sí, no sí, sé. poderías presentarse unha moción directamente e ser aprobada. Que é o que fixemos? Bueno, houve 10 minutos de receso, tuvemos un descanso de 10 minutos entre un pleno e outro, sexa realmente, iso sí se podía facer. Eu aí, cada quen fai a política como quere. Nosa política espectáculo, non, nos estamos para transformar a realidade, para traballar e conseguir cousas. E logo aparecían puntos na que creo que todos e todas ali estábamos de acordo e de feito nos xa íbamos a votar a favor, pero se aprobou por unanimidade, porque eran puntos que pedían actuar contra o narcotráfico, posicionarnos contra o narcotráfico, ben, estamos de acordo. Todo iso podía estar no ordinario e non xogar a criticarnos un a outros. E o que nós temos claro é que leccións de moral non lle vamos a dar a ninguén. Somos persoas adultas, hai xente que fixo unha foto que nos creemos que non se debería de ter feito e que non debería de terse publicado. É verdade que nos vímola despois con todo o movimento, porque se debeu de retirar moi pronto, a verdade, e sinto pola persoa que tivo ese erro, porque ao final tamén hai persoas detrás que traballan e de alguna maneira seguro que non se sinte ben por ter feito iso, pero nós esa foto criticamos, mandouse un comunicado, nós non temos moito máis que decir, máis que nós claro que estamos en contra do narcotráfico e aí estamos. Cree que... Por certo, esa loita depende do Ministerio e dun goberno do Partido Socialista a nivel estatal. Terán que facer algo a respecto diso, porque ao final as competencias están aí. Porque vamos a poner en situación, era el Partido Socialista quien solicitaba este pleno, señalaba Jorge Ulla, que había una situación preocupante ante el aumento de delincuencia y altercados violentos en Narón. Lo han notado, sí que es cierto que todos alcaldes y portavoces socialistas se reunían hace un par de semanas para demandar más medios y esa unidad de prevención y reacción ante el aumento de demanda, o sea, ante el aumento de movimientos del narcotráfico aquí en la comarca, especialmente se señalaba entre Ferrol y Narón, y a colación de todo esto era porque el pasado fin de semana un hombre, unos 40 años, pues resultaba gravemente herido por estar en un campamento, en el campamento de Freixeiro. Sí, é unha desgraza, isto leva existindo moitísimos anos. ¿Cree que ha aumentado? Nós creemos que non aumentou, basicamente porque nós pedimos informes á policía e non vemos case un aumento desa delincuencia. Creemos, unha vez máis, que hai xente que intenta sacar un titular rápido e preocuparnos. Eso non quere decir que non haxa que poñer solución. Insisto, isto depende do Ministerio e son eles mesmos os que teñen que poñer solución. O Partido Popular onte falaba de fotos, eu creo que non teño nin que mencionar fotos de narcotraficantes do Partido Popular. Entonces, aquí que cada quen tamén se mire para a súa casa ou ministros que acaban de dimitir que bueno, no PSOE non descubriran entre Ábalos, Coldos, casos Cerdán, eu creo que deberían de mirar tamén na súa propia casa e ver o que está pasando un pouco con estes partidos estatais e todo o que se teñen entre eles. Agora, Narón é un lugar maravilloso para vivir, donde compartimos espazo público, donde as persoas somos iguais en dereitos, que saímos a traballar, a buscar emprego e que hai problemas que hai que poñer solución, pero cos medios necesarios. Esos medios pasan, sabe, Jorge Ulla sabe perfectamente que neste caso iso depende do Ministerio da Policía Nacional, porque esas investigacións parten dai, que a Policía Local pode informar que é o que ten que facer, pero non pode ir moito máis alá. Agora, que hai que acotar todo iso como se fixo sempre, sí, pero creo que o foco temos que poñer, por exemplo, coas nais de Érguete, que veñen de a semana, que se falou tanto deste señor que estuvo 33 anos na cadea, que é o Viña, tanto se falou del e el fixo a súa propia promoción e presumindo dos seguidores que aumentou gracias a estas notas e esta información. A Érguete se lle facía unha homenaxe en Vigo pola súa loita, nais que loitaron porque os seus fillos morrían por culpa da heroína. Ese é o foco.
das persoas que saen, porque ao final, unha vez máis, foi o povo quen se mobilizou e conseguiu parar certas cuestións. Eso é onde nós queremos poñer o foco, nas persoas que loitan cada día, e é coas que temos que traballar, porque para transformar a realidade dá igual os titulares que fagamos, o que temos é que traballar e incidir desde dentro, e eu creo que é unha responsabilidade de todas as organizacións políticas e de toda a sociedade. Habla de la necesidad de la población que se ponga todos a una. En este caso, hablando de esto, me gustaría preguntarle por ese foro, por el ferrocarril, para pedir pues, un ferrocarril del siglo XXI. ¿Cree que se va a conseguir? ¿Por qué cree que estamos tan olvidados aquí en esta punta? Creo que é por peso demográfico, así o penso tamén, e creo que, por desgracia, porque a nós se nos di moitas cousas, conseguimos agora que se puxera o bypass de Betanzos no Congreso, que se aprobase, e iso é porque o BNG é necesario. Pero bueno, un estudio. Ás veces. Que esta es la cuestión también del estudio, claro, pero é necesario estudio para poder facer. Pero ¿cuántos estudios llevamos? Ou agora que se considere que temos trens de cercanías para que sexa gratuito, porque cando venderon a bombo e prato o Partido Socialista de que os trens agora iban a ser gratuitos, nós non tiñamos trens de cercanías, ou seja, en Galiza seguimos pagando como sempre, e nós temos un problema directo en Ferrol, e, por exemplo, co FEBE que nos comunica con toda a Mariña, que comunica a 100.000 persoas. Eu xa sei que a mellor en Madrid 100.000 persoas non é nada, para nós 100.000 persoas é un mundo. E Ferrol, que é unha cidade moi importante, non pode estar a hora e media en tren da cidade da Coruña, e que é increíble o que nos está acontecendo. E unha vez máis é o povo quen se une, fai un foro, e ora onte se aprobou a declaración institucional a respecto do tren que xa se aprobara en Fene ou en Ferrol, e teremos que seguir traballando nese sentido, porque, bueno, somos unha comarca que de promesas incumpridas creo que xa vamos un pouco fartas, entonces teremos que avanzar nese sentido, e aí estará o BNG con todas as movilizacións que haxa acompañando, sabendo que quen ten aí importancia é o foro. Isto non é cuestión de quen faga máis ou que tal, non, é cuestión de conseguir cousas. Por otro lado, vamos a hablar del sector educativo que hablaba anteriormente. Esta semana ha estado marcada por ese parón de 48 horas por parte del profesorado para pedir mejoras en el sector. Desde el Bloque Nacionalista Galego denunciaban ya recortes en educación en varios centros del municipio. Aí, bueno, no caso de Narón hai distintos colexios que viron recortado o profesorado, como pode ser o da Gándara, e aparte determinados servizos, e non se está poñendo o profesorado de apoio que necesita o alumnado con capacidades diferentes ou con unhas necesidades específicas. Iso é importante, pero que ademais hubo un acordo asinado pola Xunta, non con sindicato maioritario que ni sequera foi convidado, que a CIGA no ensino, sino con comisións UGT, que dende a CIGA se denunciaba que era un acordo de mínimos e que non garantía nada, pero que ademais non se está cumprindo. E por eso o profesorado se mobilizou e fixo unha folga 2 días e outro día dun día. Hubo un peche no IES de Catabois e dende o BNG o único que podemos é mostrar o noso apoio. Eu, bueno, sábelo ti tamén, eu son nai, e vexo que hai eses recortes. Ao final, ese profesorado está loitando non só polos seus dereitos, por ter máis horas lectivas, por ter máis persoas, máis mestres e disminuindo a ratio, por ter máis persoal de apoio, porque aí vai, ou seja, que todos os nenos e nenas sexan iguais, que haxa equidade, que teñamos un ensino de calidade e que esas personiñas que se están formando para o futuro teñan os dereitos garantidos e poidan estudar cunha calidade. A día de hoxe eso non pasa, porque houve moitísimos recortes. Nos orzamentos da Xunta volves a recortar no ensino público. Iso non se pode permitir. Vamos a hablar de presupuestos. Los aprobados en el mes de agosto en Narón, desde el Bloque Nacionalista Galego, se abstuvieron. Bueno, abstuvémonos, entre outras cousas, porque nós non íbamos a negociar, porque tardaron moito en sacalos. Así o dixemos, pero hubo un problema de carácter de urxencia que nos obrigou a reclamar que se iso se quitaba, nos abstiñamos. Así de fácil. Había unhas obras oscuras que se estaban a realizar ao redor da cementeira de Castro, na que nós sempre nos posicionamos en contra, e que había que iba a haber fora das obras que estaba xa facendo a cementeira outras obras do Concello, nós pedimos que se paralizasen. Hai 2 meses, por certo, se paralizaron e cambiaronse o proxecto e volveron a abrir un camiño que estaba pechado, un camiño de uso público da veciñanza que se pechou por parte da cementeira como se eles foran aos propietarios da parroquia de Castro, e para nós eso foi un avance, pero tamén
tamén era un avance. Temos que recoñecer que nos pedimos que houbera unha persoa, un técnico ou técnica deportivo para Narón, e iso vai ligado aos orzamentos. Había melloras que reclamaran as persoas traballadoras do Concello, funcionarias de diferentes ámbitos, que tamén teñen que ir ligadas aos orzamentos, o famoso servizo de madrugadores, que pasa de ser 70.000 euros que aportaba o Concello a casi 200.000, precisamente, porque hai que pagar o traballo que facían de administrativos gratuitamente as AMPAs. Eso iba aí. E aparte das nominativas e subvencións, axudas que había para entidades sociais, culturais, deportivas, que se estaban demorando moitísimo. De feito, nos no pleno anterior a estes orzamentos xa presentáramos unha moción para que se adiantase, porque ten que haber un informe de intervención. Eso estaba recollido. E nós, sabendo que son uns orzamentos donde o 90% vai en gasto corrente, e había moi pouco de inversión, que esas inversións fosen con cousas que nos reclamamos co BNG, o único que podemos facer é por responsabilidade externos. Que é o que facemos? Oposición constructiva. Pero facémolo aquí, facémolo no Parlamento Galego e facemos no Congreso. Vai vir un 25 de novembro a lei que xa vai cumplir 18 anos contra a violencia machista, que leva 18 anos e que foi pioneira, incluso a nivel europeo, en Galiza, e se aprobou por unanimidade do Parlamento Galego, escribindo da primeira palabra á última, o BNG. Non porque este o PP non vamos a avanzar. Nós sabemos que temos que cambiar quen está gobernando, porque está perdendo investimentos e ideas e ilusións, pero nós queremos que a Narón lle vaya ben fronte aos que pensan que canto peor Narón, mellor para eles. Nós queremos avanzar. E iso se consigue traballando, incidindo de maneira constructiva. Conseguimos cousas, activémonos por responsabilidade. Mensaje que han dejado claro desde siempre. El Bloque Nacionalista Galego es lo que quiere avanzar, aunque no se presente como cabeza de lista. La idea es seguir avanzando, porque señalaba que el partido se encuentra en uno de los mejores momentos. Olaya Ledo, portavoz del Bloque Nacionalista Galego, ha sido un placer poderla tener esta noche aquí. Muchas gracias. Un placer, unha honra. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.